Ola, que tal, como están? Abrimos o tempo de entrevista en este LAE. Hoxe recibimos a María Teresa Conde Pumpido, presidenta do Consello Consultivo de Galicia. Señora Conde Pumpido, moitísimas grazas por estar hoxe connosco e benvida a Correo Televisión. Grazas polo vosso convite. Gustaríame empezar falando dunha cuestión de actualidade, o ditame do Consello Consultivo que despexa o camiño da fusión dos concellos de Oza dos Ríos e Cesuras, que sería a primeira que se produce en Galicia en máis de 40 anos, desde 1968 que foi a última. Filtrouse que o ditame do Consello é favorable a esa fusión, e digo filtrouse porque oficialmente non hai nada. Sí, eu comprendo que de interese, pero eu teño unha obriga de segredo profesional. Mentras a Xunta de Galicia, mentras a Administración consultante non decida, pois nós non podemos publicar, nin podemos decir cal é o contido do dictamen. E como lle senta a presidenta do consultivo que se filtre esa noticia, aínda que é consciente vostede de que hai moitísimo interese por saber que pensa o consultivo ao respecto? Realmente me levei un disgusto porque ata agora conseguimos sempre que se mantivera pois, o obrigado segredo. É a primeira vez que hai esa filtración e pois non gusta, lógicamente. Bueno, é a primeira vez no caso do consultivo, non é a primeira vez, dende logo, bueno, xa esta semana tivemos algún exemplo, por exemplo, aquí en Compostela, ca operación Pokémon, non? Da que estamos moi pendentes na cidade, con filtracións nos medios de comunicación sobre por onde van as pescudas da xuíza instructora de Pilar de Lara. Vostede que solución lle ve a iso? Porque hai quen pide unha reforma da lei de enxuizamento criminal, eu non sei se iso ten solución. Iso é difícil porque que a liberdade de información está aí. Entón, pois non se pode decir aos xornalistas que non cumpran coa súa obriga e que conten o que saben. É lógico, outra cousa é que a persoa que é responsable de que se manteña ese segredo, me imagino que a Suiza pois tamén estará preocupada, non? Pero, claro, hai unha pugna entre ese dereito de esa liberdade de información para que a ciudadanía conoza, e eu comprendo tamén que en cambio para os imputados, para aqueles que aparecen aludidos na prensa e que non saben canto é certo, canto non, que máis cousas pode haber, pois efectivamente tamén comprendo que é moi preocupante porque non sabes como defenderte, non? En todo caso é difícil de solucionar eso, de que se acabe cas filtracións, non? Sería desexable, pero é moi difícil. Para vender xornais está moi ben, eso sí, a nos ven ben, non? Os medios de comunicación, digo. Non, e ademais, pois sí que hai unha obriga de contar, non? De informar a poboación de aquilo que coñece o periodista, non? Eso... Volvendo a ese ditame do que non me pode falar, pero polo que eu lle teño que preguntar, e vostede sei que o comprende, logo de que se filtrara, e vostede xa sei que non me vai confirmar nada, pero saíron xa algunhas críticas, non? Houbo quen apuntaba que, pois neste caso, esa fusión tería que aprobarse por unha maioría de 2/3 da corporación, como establece a lei galega, e hai quen di que se interpretan as leis ao gusto. Bueno, non lle digo que me fale do ditame, pero en todo caso, desa afirmación que se fai, supoño que lle parece moi mal, imagino. Non, eu comprendo, porque o dereito, lógicamente, é interpretable. É certo que por iso moitas veces as sentencias son contraditorias e por iso existe un sistema de recursos en boa parte, non? Para unificar ou para rectificar esas posibles contradiccións, pero é certo que a lei moitas veces ten lecturas diferentes. E é certo que aquí había varios problemas, porque a discusión foi longa, penso que foi moi profunda, con moita participación de todos os conselleiros, e había moitos máis puntos que a ese de contraste, de estudio, e ese era un problema de contradición entre leis, efectivamente, entre lei estatal e lei autonómica, non? Entón, pois efectivamente había que facer unha opción entre unha e outra porque din cousas diferentes. E había que ter en conta que existe xa unha jurisprudencia do Tribunal Constitucional sobre a cuestión, bueno, pois todo eso se valora. Que todo é interpretable. Lógicamente sempre se poden defender unha postura ou a outra, non? Pero bueno,
despois desa discusión, chegamos a que a postura que máis fundamentada nos parecía era unha, e polo tanto esa é a que aprobamos. E xa que falamos da fusión de concellos, precisamente esta semana o Conselleiro Maior do Consello de Contas, Luciano Fariña, dicía no Parlamento que, na súa opinión, hai un número desmesurado de concellos en relación coa poboación que ten España. Le falaba do Estado. A vostede que lle parece ese debate? Cree que efectivamente sería bo tirar polas fusións de concellos, que é unha boa alternativa? Eu penso que os debates son bons, é dicir, un Estado tense que ir regenerando moitas veces, pero ten que facer a partir dun debate. Pois sabemos que hai un número alto de concellos, é a mellor solución, dá mellor servicio, os cidadáns estarán máis satisfeitos, mellor atendidos cunha fusión, ou se prefire o réxime actual porque ten outros beneficios, outras... Tería a miña opinión particular, pero o que penso é que falalo, discutilo, dar razóns a favor e en contra, eso é importante, eso é o que é un debate democrático, non? Saber coñecer as razóns, escoitar as razóns dos outros e poder tomar decisións. Estamos en época de recortes, non? Tamén por iso se fala tamén de fusións, aínda que dá medidas duras por tomar, pero constantemente se fala tamén pois da supresión de órganos como o Consello Consultivo, non? Que é en definitiva un órgano de control, non? Un órgano que ten que velar porque o que fai a Xunta e o que fan os concellos sexa legal, non? Que lle parece a vostede ese debate que constantemente se aluda pois o órgano que vostede preside e a outros, porque non é o único, e en todo caso que riscos suporía para os cidadáns a desaparición do Consello Consultivo de Galicia, porque haberá moita xente que non saiba exactamente a que se dedica? Sí. Eu penso que hai dúas facetas. Primeiro, que a supresión dos órganos consultivos se plantexa usualmente na prensa, pero non polos gobernos autonómicos. Polos gobernos autonómicos dun signo de outro, en xeral se valora ben, polo que eu coñezo, polos meus compañeiros de outras comunidades autónomas, non se plantexan en ningún lugar o feito de deixar que exista un Consello Consultivo que os poda asesorar, non? Eu diría o mesmo que antes, o Estado sempre se pode poñer en cuestión, o que pasa é que hai que saber que é o que se quere, porque efectivamente prescindir dos órganos de control ten peligros graves, non? É dicir, a democracia debe partir da desconfianza. Non podes partir de que todos somos vos, sino de que hai posibilidades de que non se actúe de acordo coa legalidade. E para eso o que ten que facer é crear órganos de control das contas, de control da legalidade da actuación administrativa. É dicir, eses controles son algo propio da democracia, sin controles non existe. Os órganos que existen son os millores? Pois o millor non son eficaces. O millor había que cambialos, había que modificalos ou había que buscar un novo modelo. O que non creo que sea de recibo de decir, bueno, por aforrar, porque o millor pois o resultado é moito peor, o millor acabamos cun modelo democrático moito peor que non era o que queríamos, non? O peor é que temos unha desfeita, en vez de facer pois reformas que sí, que digan, bueno, pois aquí non hai eficacia, non hai eficiencia, por que se pode buscar novas solucións, se pode modificar as competencias ou se debe modificar o modelo do sistema de control. Vos veces digo, isto é como cando tiras do fío dunha tela, o mellor empezas a tirar e o que pasa é que te quedas sin tecido, non? O mellor non é cuestión de suprimir ni de modificar competencias, senón de reforzar competencias. O mellor é o que hai que facer. Tamén, pero eu penso que o que non se pode nin partir da base de que é só aforrar, porque inda que os presupostos dunha administración, de calquera administración, non se poden comparar cos presupostos dunha casa porque ten sistemas diferentes de financiamento, pois tamén nos
eso podemos comprender. Non decimos na casa, cando hai que aforrar, aforramos en calquera cousa. Ti non, mellor non lle sacas a fruta aos nenos, aforras en outras cuestións diferentes, ou aquel neno que necesita, aquela nena que necesita un reforzo en matemáticas, para non suspender, o mellor dir, bueno, pois prefiro aforrar en outra cousa, non? Entón, o importante é saber que modelo queremos. E de cara a eso, pois entón, pois podemos falar de calquera reforma, e dentro deso, lóxicamente, pois haberá que aforrar. Falaba vostede de eficacia e eficiencia. Vostede cree que o consultivo tal e como está é eficaz e eficiente? Vostede lle gustaría algunha reforma en algún sentido? Eu penso que o consultivo tal e como está é eficaz e é eficiente. Funciona ben? Funciona ben, funciona rápido. Eu penso que os cartos que utilizamos, pois, dentro do que se pode decir que non é unha grande cantidade, ao fin e ao cabo sempre son cantidades que saen do bolsillo de todos, non? pero que están moi asustadas. O presuposto máis pequeno de todos os organismos do presuposto xeral, autonómico, e que algunhas veces digo, sí podemos asumir máis competencias, que o mellor era con 20, porque si tes un órgano moi especializado con solvencia técnica, pois todo o que podas aproveitar, pois mellor. E despois hai outra crítica. Eu sei que hai outra crítica ás veces, que cando a administración consultante non fai caso do que di o consultivo, e entón, para que sirve? Eu digo, vamos a ver, no 95% dos casos, ás veces un pouco máis, prácticamente todos os anos a porcentaxe é semellante, as administracións actúan de acordo co que di o Consello Consultivo. Bueno, iso algo demostra. Polo menos en todos eses casos se demostrou a eficacia. Certo que en algún caso concreto no cal moitas veces existe un interese político evidente por parte da administración consultante, pois non fai caso. Pero a propia lei prevé, a lei de procedimento administrativo, prevé esa posibilidade. E exixe a administración que motive de xeito reforzado a súa resolución naqueles supostos en que non faga caso dun órgano consultivo. Diga usted por que non lle fai caso. Ten usted que motivar especialmente por que non fai caso. Que o mellor, en algún suposto, é certo, porque, como decíamos antes, ao fin e ao cabo, o dereito non ten unha interpretación única, non? En todo caso, está vostede satisfeita por ese grado de receptividade, non? Imagino, das administracións consultantes, non? Sí. É máis autonómica ou os concellos? Eu penso que en un nivel semellante. Penso que os concellos en xeral si son máis receptivos, sobre todo os concellos pequenos, porque utilizan un pouco precisamente a argumentación do Consello Consultivo. Moitas veces teñen máis falla de asesoramento, teñen, bueno, pois... E esta garantía tamén, non? Exactamente. Saber que... É dicir, resulta máis difícil discrepar e motivar por que discrepan. Temos un Consejo de Estado, hai voces que din que podería asumir o traballo dos consellos consultivos, o de Galicia, os das demais comunidades autónomas. Vostede que pensa? Imagino que co volume de traballo me dirá que non, que sería complicado. Tamén vamos a facer dúas visións diferentes. Por unha banda, evidentemente, o traballo subiría. Sería moito máis difícil, o traballo sería máis complexo, ademais, porque o Consello de Estado tería que manexar non só a legislación estatal, sino coñecer a normativa de todas as comunidades autónomas, porque en moitas ocasións nós temos que confrontar o mellor unha normativa de Estado, incluso unha normativa comunitaria, pero utilizas moitas veces
normativa autonómica. Entón, exigirías que o Consello de Estado coñecera todas. Como mínimo que fora moito máis, que estivera moito máis dimensionado, non? Moito máis dimensionado, o cal, canto máis grandes son os órganos, máis posibilidades hai de contradiccións despois, non? E despois sería moito máis lento. O certo é que algunha comunidade autónoma, como Madrid, a mí me contaba o seu presidente, o presidente do órgano consultivo, que eles o crearon porque a dilación, eles ao principio preferían que fora o Consello de Estado, pero, claro, como o Consello de Estado ten moito traballo, pois que a dilación que tiñan nos ditámenes facía que a administración fora moito máis lenta tamén a hora de resolver, e, polo tanto, pois, ao final, concluíron que era moito máis eficaz ter o seu propio órgano porque era moito máis rápido. E todo isto do que estamos a falar vale tamén para outros órganos de control, como, por exemplo, o Consello de Contas ou o Valedor do Pobo, que están tamén moitas veces en entredito, ou tamén, como vostede di, polos medios de comunicación tamén, non? Sí, eu penso que un órgano de control de contas ten que existir. Estamos nas mesmas, é dicir, si ten que haber alguén especializado que controla as contas, que se poda plantexar si o control non é aceitado, si ten que facerse de outro xeito, como ahora ás veces se discute si que vai excesivamente retrasado ou si vai ou si non ten datos dabondo para profundizar nese control. Esa é unha discusión. Ahora, que ten que haber un órgano de control, a mí me parece evidente. O Valedor do Pobo, penso que está máis perto da xente, non? Que trata problemas, pon de manifesto cousas que son de interese xeral moitas veces, non? Que pois a receptividade por parte das administracións vai en paralelo precisamente coa valoración que a propia cidadanía faga desa institución. Se a cidadanía apoia, as administracións veránse obligadas tamén a ser máis eficaces na resposta ao que lle requira o valedor, non? Pero son institucións que, te digo, se pode pensar noutro xeito de controlar, pero teñen que estar. Hai que controlar, a administración ten que estar controlada, e non pode ser tan solo controlada, ou polo menos a mí me parece que non é suficientemente eficaz solo o control a posteriori, que existirá, por exemplo, da legalidade existirá o control judicial posterior, pero ti evitas que moitas cousas teñan que chegar máis lonxe precisamente con ese control anterior. Ti melloras as normas, é dicir, hai cousas que pode facer un órgano consultivo, que é decirlle á administración, mire, esta norma, pois efectivamente é legal, pero mire, é pouco comprensible, pode levar a erros, a xente pode chegar a conclusións que non son aceitadas, pode provocar problemas posteriores por tal e como está enfocada. Eso é unha laboura que non pode facer os tribunais. Os tribunais o único que se atopan logo despois de decir, a ver como se interpreta isto efectivamente porque está mal escrito. E a vostede non lle preocupa que o consultivo sexa un órgano pouco coñecido polos cidadáns? Sí e non. Sí e non. Sí, porque, ao fin e ao cabo, a mí preocúpame que os cidadáns ese descoñecemento chegue a pensar que efectivamente que é algo superfluo, non? Que para que estamos a gastar en ese órgano que non sei para que sirve. Non no sentido de que eu penso que un organismo moitas veces cantas menos veces teña que chamar a atención será porque está facendo mellor a labor, non? Nos, sempre o digo, non estamos aquí para criticar a ningunha administración. Estamos aquí para axudar a que esa administración cumpla as funcións que a Constitución lle di e que as cumpla tal e como a Constitución as di, non? Entón, pois, cando decimos a unha administración así non queremos criticar, a noso interese non é decir, mira que listos somos que lle decimos que está facendo mal, non? Pero, bueno, pois...
Entonces, esa doble visión, ¿no? Traballar con independencia, iso ante todo. Supoño que dentro dos recortes que sufriron todas as administracións, tamén a vostedes lles tocou apretarse o cinto, non? De que maneira? Pois, moi drásticamente? Penso que o reparto parello, non? A nos rebaixaron este último ano o 6,19% o presuposto, non? Claro. Un pouco na liña que está pasando, desde logo, non, decir que a mirande parte do orzamento capítulo primeiro, é dicir, gastos de persoal, pois os salarios os fixa o presupuesto para todos os funcionarios, o sea, que en eso estamos nas mesmas, e o resto é pouco, entón, pois... Non hai para grandes, imagino, grandes cousas, non? Supoño, nos tempos actuais imagino que menos. En todo caso, de canto é ese orzamento? En comparación con outros consellos consultivos de outras comunidades, é máis, está mellor ou peor? O noso orzamento é de 2.012.000 euros, creo. E eu penso que é, polo que eu teño comentado, semellante a algúns da nosa dimensión, incluso un pouco menor, desde logo menor que os de algúns comunidades autónomas que, porque teñan máis competencias ou polo xeito que o teñen plantexado, pois teñen moitos máis componentes, os consellos consultivos, pois como Andalucía ou como Valencia ou Cataluña mesmo, non? Pois o Madrid, que teñen moitos máis componentes, pero en aqueles que están na nosa línea, pois algúns un pouco máis, outros un pouco menos, moi semellante. En todo caso, baixaron un orzamento, pero no 2012 tiveron máis dictames que no 2011, traballaron máis, non? Sí. Iso por qué? Pois porque entran máis cuestións... Bueno, iso positivo ante todo, non? Imagino que para vostede... Sí, mentras non chegue este ano, tal e como vimos o aumento tamén será, incluso pode ser máis alto, pero, bueno, é importante en boa parte porque tamén hai máis concellos que acuden ao Consello Consultivo e que pues, estamos aquí precisamente para axudar, ¿no? E nos parece importante. Nos levamos un tempo facendo unha laboura precisamente coa administración local de formación, de facer cursos en conexión coa EGAP de cara precisamente aos funcionarios municipais para que coñezan a doutrina do Consello Consultivo. E dá os seus froitos, claro, todo iso, non? Primeiro, por esa razón, porque acuden máis, e segundo, porque ademais advertimos que máis veces citan o propio Consello para chegar a proposta de resolución e, polo tanto, máis veces poder decir, pois, efectivamente, é aceitada a resolución. E desa memoria de 2011, que destacaría vostede? Bueno, penso que a memoria, o que ven a decir eso, pois hai un aumento ademais un pouco progresivo nos últimos anos. Se ten advertido o mellor algunhas variacións, sobre todo do que é a crise, sobre todo en cuestións de contratos da administración, de concesións, nas cales seña a propia administración ou señas empresas non poden cumplir, pero bueno, as proporcións entre o que responsabilidade patrimonial e outras cuestións administrativas, pois que siguen nun nivel moi semellante, non? Estamos estes días a voltas, os medios de comunicación, tamén a clase política, que a reforma electoral que quere aprobar o Partido Popular de Galicia, que, entre outras cousas, inclúe esa reducción do número de escanos no Parlamento, non? De 75 a 61, veremos que pasa. Eu sei que o Consultivo non lle toca pronunciarse sobre esa cuestión, pero pídolle unha opinión a título persoal a vostede. Que lle parece esa reforma que se propón? Esa reducción de escanos en particular? Vou ser moi aburrida, pero que eu volvería as respostas anteriores, porque teño ese pensamento con respecto a toda a modificación da administración, non? O no modelo de Estado. Eu quixera escoitar ben os razonamentos, saber que esa reducción non afecta
a representatividade, estamos unha democracia representativa. Iso é o básico, non? E entón, pois, me parece moi ben que queramos aforrar, pero volvo a decir, o problema é a que vamos a chegar, é dicir, aforremos, pero non vaya a ser que cheguemos a un modelo que en absoluto queríamos, e me falta ese debate aínda. É dicir, que estará moi atenta, non? O que se vaya dicindo. Imos ter a representatividade vai sufrir ou non, vai haber zoas que non se sintan suficientemente representadas nese Parlamento nun momento en que precisamente a xente pon máis en cuestión o sistema democrático porque ás veces, como di, non se sinta representada, pode sufrir, como pode artellarse esa reducción tendo en conta estas claves que me parecen tan importantes como aforrar. Bueno, estará entón vostede tan atenta como os xornalistas, non? A todo o que se vai dicindo respecto. O que quero é escoitar a discusión, porque non me vale solo decir que con eso vamos a aforrar, que é importante, lógicamente, pero non é eso, da punto. E das novas taxas xudiciais, vostede ven da xudicatura, teño que preguntarlle tamén, non? Sí, pois eu como suiz, que ao fin e ao cabo son, ainda que este en excedencia, pois a mí me parecen excesivas, polo que eu escoito os compañeiros e abogados, pois está provocando problemas de indefensión, porque, bueno, pois son cuantías moi altas respecto a persoas que en moitas ocasións pois non teñen esa posibilidade e, polo tanto, se non poden recurrir, pois non poden presentar unha reclamación diante da xustiza, pois claro, está sufrindo o modelo, porque ao fin e ao cabo o Poder Judicial é o que pecha o modelo moi ben, o que ten que tutelar os dereitos das persoas e as persoas non poden acudir, pois penso que incluso as alternativas que dixo o ministro sen a ser excesivas. O seu mandato remata dentro dun ano. Que balance fai deste tempo á fronte do Consello Consultivo? Eu teño que decir personalmente que a experiencia me pareceu preciosa. O sea, superou as súas expectativas iniciais? Sí, porque ver aplicar o dereito dende outro punto de vista, aplicar o dereito en outras facetas que non eran as habituais, aplicar, como decía antes, en aspectos, en cousas nas que os xuíces non poden entrar, como a mellora das motivacións ou a mellora da redacción, das normas, e, polo tanto, pois estou moi satisfeita desa experiencia. E gustaríalle seguir ou gustaríalle volver á xudicatura? O certo é que a xudicatura é o meu, non? Ás veces tamén o voto de menos, non? O sea que agarda volver. Bueno, a última pregunta que é habitual neste programa é que fai vostede no seu tempo libre, que isto é algo polo que sempre nos interesamos. Pois, maioritariamente leo. Moito. Pero xa non ditames nin cousas técnicas, imagino que algo un pouco máis... Novelas. Light, non? Novelas. Bueno, pois, entón xa me dirá que así algún autor que lle gusta especialmente, digo, por rematar así, en plan confesión. Gústame moito Javier Marías, gústame moito a novela negra, é dicir, hai moitas, gústame moito algunhas de Philip Roth, que outras a muller ten un papel así pouco axeitado. A mí gústame prácticamente casi todos os modelos, menos o da Sombra de Grey, que non me chama nada. Ai, tampouco a mí, vai ser que concordamos bastante, Pois, Presidenta, moitísimas gracias por atendernos, queda, por suposto, convidada a volver canto que irá, foi un placer para nós tela por aquí. Pois moitas gracias a vos. Grazas a todos por seguir unha semana máis o Estela e vémonos dentro de 7 días con un novo protagonista da actualidade. De novo, grazas a todos por estaren aí.